Este é o punto de información da cidade de Karlsruhe. Aí está o Rin. Esta é a zona, esta é a ponte que cruza o río Rin e que dividen esta zona Baden-Württemberg de Rheinland-Pfalz, de Renania-Palatinado. Vou cruzar por aquí por debaixo. Esa é a ponte, por aí tamén se pode subir, e cando subín pola ponte pensei que non se podía baixar, non obstante por abaixo o camiño é moitísimo máis agradable. Eso de enfrente é o Länder de Renania-Palatinado, Rheinland-Pfalz, e agora vou cruzar por aquí. Para seguir a miña ruta plana, evidentemente, sin historias, e que tiñamos a dúbida de se podía cruzar. Oi, sí que se pode. Ali había un parque de autocaravanas. Entendo que aquí, sí, mira, aquí había escaleiras para baixar. Bueno, de todas formas, eso vense mellor por abaixo que por arriba, que todo coches. Ok, pasear, hai donde pasear. A un lado e a outro. Aquí están as escaleiras polas que podería ter baixado tamén. Sí. Aquí está o cartel de Baden-Württemberg. Esta é a ponte. Subín esas escaleiras. Este é o Rin. E vou cara a Renania-Palatinado. Por aí vai o tren. E por aquí van os coches, as bicis e as personas. Interesante. Non gravei o lago de Nilingen, pero este é o desvío, por aí vai a vía do tren. Por aquí hai hortas pequenas e é verdade que toda a ruta é para pasear en bici ou andando. Alá atrás quedou o Alto dos Muiños, onde están os muiños de vento, pero é unha ruta que se fan os kilómetros tranquilamente sin ningún problema. Aí está a iglesia, aquí deixei a ponte, podía cruzar por esa ponte e ir por aí pola cidade, pero decidín ir por aquí, pola orella do río Alp. E cuidado cas bicis, es que viele Fahrräder hier. Pero paseo super agradable,
así mañanero. Bueno, o río Alba, aquí un amago do río. Ya, seguimos.